E por que non? Con Carlos Tresandí. No, que eu imagino un galloso máis millennial, non sabes, máis coas súas cousas de millennial e un galloso máis, non sei, un galloso. Imagina que galloso fora un millennial máis, andaría por aí con barba ou un bigote de la Kazán. José Ramón millennial y soy imagina o perreando. Non é difícil de facer. O luar presenta o Rubius, él se pasa youtuber. José Ramón millennial y soy imaginé. Tiro un martelo de mozo, por iso lle chamo todo. Agora fíxose gamer, é o millor coordenador. Imagina o cunha camiseta de rugby e uns vaqueros desgastados. Leva unhas gafas de hipster e tamén unha gorra para atrás. José Ramón millennial, como non te vou a querer, solo escoita pop indie e cineira nina máis. José Ramón millennial, que me dera ser igual.